Boas rapaces e rapazas, non ia facer vídeo hoxe, eh, pero bueno, sentín un pouco a necesidade de falarvos deste tema, porque creo que na vida hai que ser abertos ata certo punto. eh, Quizáis algúns, como xa algunha vez me preguntou algún colega e tal, pois se pregunta, hostia, o Pedrido e tal, por que non fai bolos si, bueno, está activo, saca música e cousas destas, non? Bueno, a xente que non o sepa, porque hai moita xente que xa o sabe, de aí ven tamén o tema de Pozo, por exemplo, pois eu teño un trastorno de ansiedade bastante heavy, con a depresión e todo este tema, eu cheguei a estar medicado. Eh, un pouco, quero expoñer un pouco o que me pasou, porque seguro que hai outros artistas, músicos que estás na mesma situación e non sabedes que facer. Recordo que eu empecé a ter problemas, non sei se en 2014 ou así, eh, e non entendía, non só na música, pero sí que a música agravaba todo este estado de ansiedade. Chegou un momento que a min, as miñas defensas mentais, me decían non des concertos, non fagas, non vayas, non tal. De feito, eu ya teño liado a un montón de xente de non aparecer ao concerto ou de decirlle no último momento estou fatal, non podo ir. Moitos deles foron super comprensivos comigo, Son da Rúa, Duque Sam, Chico López, GSZ, por exemplo, por mencionar algúns. Sobre todo o que vos quero decir é complicado cando ti tes isto ao principio, sobre todo cando eres unha persoa nova, como era o meu caso, que tiña 20 anos, 21, non entendes o que pasa, non? Eu sempre vos vou a decir, porque eu o fixen, que vayades a un profesional e que vos indique que tedes que facer. Eu estive medicado e a mí me viu moi ben. E tamén aprendín que esa parte dos concertos para min non é beneficiosa. Eu non podo deixar de facer música, pero para min esa parte non é beneficiosa. Entón, vos recomendo sempre que cando detectedes estas cousas consultedes a un profesional, porque vos pode axudar a forrarvos un montón de tempo que eu non o fixen no seu momento. Tardei moitísimo. Se podes aprender algo desto guai, se vos podo axudar, contactádeme e sen ningún problema.